Polas cousas que aquí dixeron, falaron co corazón e así explícase que digan estas cousas. Boas tardes a todos, gracias aquí a Embora pola súa presencia e pola súa decisión a publicar este libro. Evaristo non dixo que el ten un traballo premiado polo Instituto no ano 2004, donde era máis Luís García Fernández. Fixeron un traballo sobre Coristanco, se non me engaño é Coristanco pasado e futuro, algo así. Ese traballo estáse empleando por aí, estáse citando, e creo eu que sería un traballo tamén que debía ser publicado. Aquí están autoridades do Concello de Coristanco e a ver logo que se deciden a esta publicación. Porque mirade, o Instituto tamén premiou un traballo, a música en Corme, do amigo Xesús Méndez Torrado. E ese libro está publicado polo Concello de Ponteceso. Vedes, polo tanto, como creo que facer efectiva a cultura caseira, pero que realmente é a que máis nos move, pois está no proxecto, creo eu, dos concellos. E ben, pois dito isto, teño que tamén dicirle aquí ao amigo Xosé Manuel que el foi a alma mater desta publicación. Por min non se publicaría, deixaría estar eso aí, era un traballo personal. Pero se dixen a él que algo semellante lle pasou a Rosalía, que escribiu os seus poemas e ali estaban en riba da mesa, pero xogou un día Murguía, o seu esposo, colleu eses papeles e levounos á imprenta en Vigo, e así apareciu Cantares Gallegos, do que celebramos hoxe, agora este ano, o 150 aniversario da súa publicación. Por lo tanto, foi aquí o amigo Xosé Manuel quen dixo, isto hai que publicalo. Buscou a editorial, veu comigo pois moitas veces aquí a Carballo para xuntámonos aquí para corrixir, para poñer máis datos, para ir aumentando o texto que tedes hoxe na man. Todo isto é obra do amigo Xosé Manuel, que é algo así como un mecenas, que el non apoia económicamente, pero pon toda a súa alma en que donde hai un pouquiño, un atisbo de cultura, ali está el, para facelo firme e eficiente. Por lo tanto, teño que agradecerlle a él este traballo, este alento e ánimo que me dou. Pero, ademais, pola parte da beira-mar, as fotografías que aí aparecen son pescuda del. El falou cos autores, cos propietarios, e foi posible que se publiquen esas fotografías. E tamén por aí, polo Couto, por ese lado de aí, onde ele é especialista, onde sempre está animando, a ver que está publicado aí, eso pertenece a él. Tanto que un día dixenlle, Xosé Manuel, eu creo que este libro debera aparecer como feitura dos dous. El dixo, non pode ser. E así aparece, por lo tanto, este libro, o meu nome, pero teño que decir que certamente Xosé Manuel foi alma mater, foi a quen se debe que isto hoxe este nas vosas mans. De modo que el, poñéndose en contacto co editorial, facendo a min tamén suxerencias, foi posible que isto fose adiante. Pois me mirade, é un libro de viaxes, que é un xénero típico. Se nos apuramos, incluso Quijote é un libro de viaxes. Pero temos en Galicia a experiencia do padre Sarmiento, temos en Galicia tamén un autor como Camilo José Cela, que publica Viaje a la Alcarria, donde parece que o objetivo é o que aparece, vai como unha cámara representando que ele pode haber, ele está oculto. Temos en Galicia un libro que fixeron Cunqueiro, ademais Castroviejo, titulado Viaje por los montes e chimineas de Galicia. Os montes é a caza, e a chimenea é o condimento, é dicir, a cociña de Galicia con esa caza. Por lo tanto, son libros que se leen facilmente, son atraentes. Aquí neste caso, trátase dun dubrés que ven da lá de Dubra, ven cara a Bergantiños, entra por Anxerís, pasa a Entre Cruces, recorre todas as parroquias do Concello de Carballo, casi todas as de Coristanco, é dicir, todas menos cuns, e despois moitas pola beira-mar. Chega a Callón e de Callón vai correndo ata Ponteceso. Ven por Cances e adéntrase outra vez en Coristanco. Claro que sí, como ali tuvo algúns anos, pois a maior parte do texto está referido a Coristanco. E marcha, volve polo mismo camiño, de modo que outra vez encontrase coa Férveda, sigue polas costas de Sabadín, chega a ponte de Portomouro, ten datos sobre esa ponte, e despois fala dos camiños que van de Santiago a Carballo, a Bergantiños, e de Bergantiños a Carballo, e aí pérdese o autor.
Entonces, por lo tanto, que é algo así como quen abre camiños para que outros realmente podan facer tamén ese mismo camiño, porque realmente sobre Carballo, sobre Bergantiños hai moito escrito. O que escribiu Xan Fraga, Xan Fernández, Siré Domínguez Payas, Bello Mato, Gelaxio Nogueira, os mismos dous compañeros que están aquí, con esos textos fais unha biblioteca. Pero que aporto eu? Que intento aportar? Pois unha nova interpretación de Bergantiños. E, por lo tanto, atendéndome a aquel principio que di que ás veces os libros fanse de libros, trato de non copiar, senón expresar algo o que eu sinto dentro e dicilo así con toda a sinceridade. E máis aínda, cando vexo un tema que está moi estudiado xa, pois apártame un pouco del, porque xa sei que iso está moi coñecido. Mirade vos, o Concello de Carballo, está aquí o señor alcalde, hai como 30 anos, publicou un mapa grande do Concello, creo que un 10.000 ou algo así, e por a parte de atrás, no reverso, pon todos os cruceiros, pazos, monumentos arqueolóxicos, iglesias do Concello de Carballo. Si foramos a facer algo que xa encontramos feito, bastaría con ese mapa, ao gallá que o volvan a editar, señor alcalde, bastaría con ese mapa e digamos que cubrías un de gloria a conta dos demais. Por lo tanto, eso eu non o quixen facer. Por iso é posible que alguén bote de menos isto ou aquelo. Pois mira, eso seguramente aquí o cito, podes ver un tal sitio e vas te enterar mellor. Por lo tanto, queridos amigos, aí estou a vosa disposición. Se queres preguntar algo, pois que vos para aclarar, pois aquí estou. Sabedes que eu son breve porque teño pouco que decir. E aquí acabo.